estamos aquí nun emblema da Universidade de Santiago, por suposto é o máis coñecido é Fonseca, pero aquí temos o edificio propio da Universidade que antigamente era un noviciado dos xesuítas, formaba un conxunto coa Igrexa da Compañía de Xesús, que é esa que está aí, pero cando os xesuítas foron expulsados de España, entón deronlle a Universidade o solar, deixaron a Igrexa, pero retranquearon, chegaron para atrás o edificio para facer esta praza, porque esta praza antes non existía, esta praciña agora fai un conxunto separado por a Igrexa precisamente que agora é da Universidade de Mazarelos, dalle unha maior vistosidade ao edificio. Non é a versión original, que de 1769, porque sufriu unha reforma a finais do século XIX, gracias aos cartos conseguidos por un diputado conseguidor que foi o gran dotador de infraestructuras de Santiago, que foi o Montero Ríos, que está aí na estatua esta, na escultura que vistes ali en Mazarelos, non? Está ali fora de lugar, porque fixeron unha escultura para poñela no centro do Obradoiro, para darvos unha idea do poder que tiña este home na época, non? Ben, esta é un edificio feito por un proxecto de ferrocabeiro, que nós, na época que eu cheguei aquí nos anos 70, precisamente a mediados dos 70, sufriu unha variación importante, porque antes estaba comunicado co edificio de abaixo de Mazarelos, non? O que había aquí era direito e filosofía, pero filosofía abarcaba todo, filosofía, historia, ciencias, etc. Non? Entón, hai unha cantiga popular que xa declina, que se dedicaba, bueno, unha parodia dunha cantiga popular que declina que se dedicaba a este edificio, que dicía teño un amor en direito e outro en filosofía, para ver os meus amores paso por secretaría, que efectivamente estaban comunicadas as dúas facultades pasando por secretaría. Aquí non houve grandes eventos, digamos, en canto a mobilización estudiantil, porque a mobilización estudiantil famosa, que foi a do 68, que foi liderada por un señor que foi Tinín Álvarez Areces, que despois foi presidente autonómico de Asturias moitos anos, e por Touriño, e por un grupo, basicamente por xente do Partido Comunista e cristiás progresistas, e tamén algúns galeguistas, non? Como Foz ou Sanxoás, etc. Pero ao 68 empezou cunha loita en matemáticas no Campus Sur, e despois o epicentro estivo en medicina, non? Incluso na nosa época, a gran mobilización antifranquista que houve, que foi un peche, digamos, unha variante local dos peches da Sorbona, non? Que fixémolo en Fonseca. Por lo tanto, aquí o que houve foi un suceso tráxico no curso 74, que foi que entrou a Brigada Político-Social, a Policía Política na aula magna, e había unha asamblea, era un día de moito calor, cousa rara en Santiago, estaban as ventas abertas, e un rapaz que se chamaba Constante, pois estaba arriba, subido no beiril da ventá, e co susto e coa xente que se lle botou encima ao ver entrar a policía, caíu pola parte de atrás de alto, a onde está a cafetería, e estivo como unha temporada. Por fortuna non sofriu secuelas, e teño entendido que logo viviu unha carreira de director de instituto en Tui durante anos, é dicir, que non pasou nada, pero foi un exemplo dos poucos que houve en Santiago onde os decanos ou os reitores deixaron entrar a policía nas facultades, non? Precisamente a partir do 68 o goberno cesou ao rector que era Echeverri, un médico pero que tiña algún familiar republicano, e polo tanto non era suficientemente fiel, e substituíron por Garrido, que era un rector moito máis duro, e entón, pois, quizás isto explica o fenómeno aquel que había aquí. Pero, bueno, a min o rótulo dice que explique a relación do movimento universitario co galego. Bueno, antes, nos anos 50, a Universidade de Santiago eran uns centenares de persoas, e a Universidade de Santiago era troiana, é dicir, era o que vemos na Casa da Troia, era unha universidade de tunantes, non? Por suposto, de señoritos, porque incluso na época que eu estudiei, solamente entre os 75 e o 80, solamente o 4% dos estudantes eran fillos de operarios manuais, é dicir, que nos anos 50 xa vos dades unha idea de como era a universidade, non? Aumentou nos anos 60, gracias á emigración, gracias á chegada das clases medias á universidade. Por exemplo, no ano 1968 había xa 6.000 estudantes, e aí sí que se produciu un cambio tamén no tema lingüístico. Antes do 68, pois igual había media dúcia de persoas de estudantes que falaban galego na universidade, e a partir do 68, según contan os testemunhos da época, pois apareceron uns centenares, casi todo o estudantado politizado, fora da corrente que fose, pasou a usar o galego nas asambleas, nos boletíns, nos cartaces, etc.
Pero antes dos 68, según contan os testemunhos da época, isto era moi difícil. Por exemplo, Martín Dijas, que era un militante do PSP de Tierno Galván, escribe unha evocación do 68 e di que o primeiro estudiante que falou en galego no 68 era un tal Pedro Mariño, que despois creo que foi médico, non? E que se escribiu un boletín na época tamén en galego, e ambas cousas tiveron un rexeitamento grande, é dicir, que apuparon ao orador que falou en galego. E houve un compañeiro que cando viu o boletín escrito en galego dixo que vergüenza me dá estar en unha universidade que escribe os seus boletines en gallego, non? Isto era no ano 66, non? No ano 68 cambiara todo e calquera persoa que estuvera metida na pomada, pois política ou que estuvera un pouco enterado dos novos movimentos e tal, pois xa se expresaba en galego, aínda que hai que decir que no 68 a gran revolución que houve en Santiago non foi ni política ni lingüística, senón sexual. Santiago era un oasis dentro de Galicia e creo que incluso dentro da Península Ibérica de liberdade sexual, como explica, por exemplo, Perfecto Conde, que foi a Suecia e cando lle contou aos amigos que aquí había 3 farmacias que vendían anticonceptivos no tardo franquismo, que estaba isto rigorosamente prohibidos, hasta os suecos calvinistas quedaron asombrados das facilidades que había en Santiago, non? Bueno, entón, na época miña, que son os anos 70, xa pasaran cousas, Ander do Barro fora número 1 no Hit Parade con Corpiño Xeitoso, xa houbera xogos minervais, premios de poesía, a nova cansoa, a Voces Ceibes aquí, en fin, era un ambiente completamente máis distendido, diferente, había algún roce de vez en cando. Eu recordo, por exemplo, unha asamblea na que o mellor había un orador que empezaba a falar en castelán, entón oías unha voz alá atrás que dicía en galego, entón había, de repente, toda a asamblea empezaba a berrar unidade. Bueno, considerábase que era un asunto disruptivo, digamos, o feito de falar galego, pero bueno, estamos falando de unha universidade chea de grupos de efervescencia política, había un montón de grupos ao tempo, como dicía un filme italiano, La China era vicina, e había 3 ou 4 movimentos pro-chineses, maoístas, grupos de todo tipo, e todos eles, hai que decir, que se expresaban en galego. E, por suposto, os boletins e a propaganda tamén se facía en galego. Por exemplo, aquí a ERGA, que era o sindicato no que estaba estudiantil, que era Estudiantes Revolucionarios Galegos, pois tiña un boletín que, por suposto, era en galego e titulábase Lume, e que tiña un logo curioso, extraño, en certo modo, porque era que na portada aparecía un mapa de Galicia cunhas chamas ardendo no medio, non? Unhas lapas, non? Entón, claro, hoxe en día, isto hasta podría ser políticamente incorrecto, porque podía pensarse que era unha premonición dos incendios que asolan o país actualmente, non? Pero non tiña nada que ver con eso, ni siquiera coa canción que un estudante que estudiaba aquí naquela época fixo despois, que era Arde Galicia, pero non queima, que era Antón Reixa, que era alumno aquí de Filoloxía, senón que isto, eu creo, achácollo, e con isto xa termino, achácollo a que a nosa xeración, aparte das influencias políticas e de todo tipo que viñan a través do cine, das revistas, dos estudiantes de California, do maio do 68, etc., pois tamén tiña unha influencia da cultura popular da época, non? E entón había un emblema da cultura pop que era unha teleserie daquelas do oeste que botaban ás 3:30 na televisión, que era Bonanza, que vimos todos os nenos teleaditos que tiñan televisión, e Bonanza empezaba cunha cousa moi parecida ao logo que aparecía no lume, que era un mapa que tiña chamas no medio e daí saían os 4 protagonistas que eran os irmáns Carboy. Claro que o mapa que ardía en Bonanza non era o de Galicia, era o de Nevada, do estado de Nevada, non?